Os 12.000 metros cadrados do convento de Santa Clara xa son patrimonio dos pontevedreses. Un día de celebración para a cidade que na Orde das Clarisas deixa un sabor agridoce. A madre abadesa pregunteille que significado lle sacaba ela o feito de que estuera chovendo o día de hoxe. E díxome que claramente era porque Santa Clara estaba chorando, non? Chorando de pena por deixar, non, o convento que ocuparon durante 750 anos, non? Nós tamén, pero de emoción. Tras meses de negociacións e xestións, o Concello formalizou este mediodía a compra por valor de 3,2 millóns de euros. Eu non son capaz de transcribir a importancia que ten este feito de incorporación de Santa Clara ao patrimonio municipal. O convento de Santa Clara foi testemunha durante 750 anos da historia da cidade, permanecendo prácticamente inalterable ao paso dos séculos. Coa súa incorporación ao patrimonio público, ábrese un novo capítulo. A todos os cidadáns de Pontevedra, que eu creo que maioritariamente están encantados, non, de conocer na súa totalidade, na súa integridade, un convento que, como dixen antes, mantivo sempre unha presencia discreta, pero pechada, non? Hoxe as portas do histórico inmoble abríronse por primeira vez para unha visita guiada, unha toma de posesión simbólica na que o alcalde, concelleiros e medios de comunicación percorreron as súas estancias e os 10.000 metros cadrados da famosa Horta das Clarisas. Desde o punto de vista urbano é a operación máis importante do século XX, do século XXI. Solamente pode ser comparable pois a operación que se fixo a finais do século XIX coa incorporación e a construción da Alameda e das Palmeiras, non? Ese proxecto que deixou deseñado Sesmeros, non? A intención do Concello é poñer en marcha un programa de actuacións e accións para que todos os pontevedreses poidan coñecer o convento. O primeiro paso será organizar visitas guiadas, que se concretarán próximamente. Imos a facer todo o posible, non, para facilitar que todos os pontevedreses e pontevedresas poidan conocer en profundidade esta xoia do patrimonio municipal, que eu non podo máis que mostrar a miña satisfacción por ter conseguido esa incorporación. Dende a Orde das Clarisas agradeceron o trato recibido dende o Concello. Confesan que, aínda que lles resulta difícil renunciar ao convento, están satisfeitas de que pase a ser de toda a cidadanía de Pontevedra.